Ola, no vídeo de hoxe imos preparar torta vegana. Como podedes ver, existen varios tipos de soia. Moitas veces utilizo a soia natural, mas para esta receita non a recomendo. Aquí imos emplegar esta soia texturizada que imita moito máis a textura da torta. Os ingredientes que imos utilizar son a soia texturizada que vos acabo de amasar, aceite de oliva virxe extra, orégano, pemento doce, pementa branca, sal e 2 dentes de allo. E ollo, que non se vos escapen como a min. O primeiro paso é pormos en remollo a soia durante media hora aproximadamente. Mentres agardamos, podemos ir picando os allos en anacos ben pequeniños. Cando pase esa media hora, temos que escorrer ben a soia e axudarémonos para iso nun escoadoiro. E facemos presión coas mans para quitarlle toda a auga posível. A seguir, incorporamos o allo en anacos pequenos, unha cullerada de pemento doce, unha cullerada de orégano, aceite de oliva, unhas areas de sal e a pementa branca. Remexemos todo con a axuda dunha espátula, aínda que tamén poderíamos usar as mans, mais tinguiríamolos de vermello, e non é plan. Como podedes ver, coa cor e a pinta que se lle queda, non se nota que non é carne. A seguir, temos que deixar que macere para que a soia adquira todos os aromas dos condimentos, e para iso compre que a deixemos na neveira toda a noite. Para tapala, eu usei este papel de abella, unha solución ecolóxica en lugar do papel de plástico. Nunha tixola botamos un pouco de aceite e rostremos a torta vegana. En 2 minutos estará lista. Podemos servir a torta vegana con unhas patacas cocidas ou cachelos como se di na miña zona e listo. Se che gustou este vídeo, non te esquezas de darlle a gústame e se quixeres ver máis receitas, suscríbete. E recorda que a cociña está para comermos a lingua.